Neste vídeo explícase como engadir tarefas ao curso creado na aula virtual do centro educativo. Comezamos. A actividade tarefa é unha das ferramentas que nos serven para recoller o traballo dos alumnos matriculados no noso curso. No exemplo, plantexaremos unha tarefa de investigación que o alumnado terá que resolver e entregar na propia aula virtual. Identificámonos, como sempre, na aula virtual do centro e facemos clic en activar edición. E no tema no que desexamos incorporar a tarefa, pulsamos sobre a opción engadir unha actividade ou un recurso. Seleccionamos a actividade tipo tarefa e pulsamos no botón engadir. Configuramos os seguintes aspectos no formulario da tarefa. O nome da tarefa é o título visible da mesma no curso. Na descrición da tarefa escribimos en que consiste a tarefa, é dicir, explicamos o mellor posible o que o alumnado debe facer, aportando, iso sí, todos os detalles que o alumnado debe coñecer. No campo Dispoñibilidade podemos seleccionar as datas na que a tarefa estará dispoñible, as datas límite tamén de envíos. No exemplo, non activamos ningunha data límite. No campo Tipos de entrega podemos escoller entregas de ficheiros, isto é, o alumnado ten que adxuntar un arquivo, por exemplo, un PDF, como resposta á tarefa, ou texto en liña, isto é, que o alumnado escribe nunha caixa de texto a resposta á tarefa. Tamén podemos, como no exemplo que vemos en pantalla, escoller ambas opcións. No campo Configuración de entregas recomendamos a opción Requerir que os alumnos preman no botón de entrega e no campo Cualificación eliximos que a cualificación máxima da tarefa sexa 10. Finalmente, pulsamos o botón Gardar e volver ao curso. Como última comprobación, visualizamos a tarefa. Cando o alumnado faga as súas entregas, veremos dende esta opción as tarefas para cualificar. Xa temos creada e configurada unha tarefa para os nosos alumnos.